algo que levamos moi dentro, non? Que ese despertar que necesitamos, ese saber, ser conscientes, ter conciencia de país, e ser conscientes do que necesitamos, de quen son aquela xente que realmente está polo labor e os que non. Recollido a xente moi maior, esta canción que foi peza de baile nos comenzos do século XX, fixeronse orquestinas polas aldeas como esta. Esta en concreto era de moi cerca de aquí, non sei se sabedes aí cerca de Sigüeiro, na Jarabanxa. Vivía o señor Ramón da Jarabanxa, o señor Ramón era director da banda municipal da Jarabanxa, e tiña unha orquestina para tocar os bailes polo Bravo, e tocaban esta peza que nós xa sabíamos dela. Eu recollín pezas a aquel señor Ramón, acordo que era nun prado, un costo, e entonces ele cantaba por un lado, eu escoitaba polo outro, e o manetofón en riba dunha vaca. Eu recollía as cancións. O señor Ramón caíanlle os dentes de arriba, e entonces sorteaba máis pezas, e choco, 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 non se sabía que peza dicía, porque os dentes batían uns cos outros. Pero sabía moita música, e sabía sortealas, e sabía as voces de cada instrumento que tocaba na banda, e incluso como tocaban na orquestina. El, cando nos cantou esta rumbolla, díxonos unha historia dun aviador que houve na Coruña, un tal Federico Antón, que iba a marchar para Habana e despegou de Alvedro, supoño que sería, na Coruña, e ao pouco de erguer, pois caeu a avioneta e machacouse no medio das pernas naquele sitio que pensades todos, levou un gran golpe. E entonces a xente fixolle unha canción ríndose dele. Pedíome por favor que nunca se cantaran aquelas coplas porque podían ofender. Eu prometinlle que nunca, pero hai unha que limpa, que non ofende nin ao Federico Antón. E entonces tendrá que cantar con nós. Di así, porque que non temos acordeón, nin violís, nin rabos de gaita, e entonces nese sitio onde tocaríamos eses gaita, sí, bueno. O estribillo di, veredes que é moi doado. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. E hei pedir casar pra Castro, terriña de moita leña, hei de traguer un feixillo pra canto a rumbo e a veña. Anda Xuana, ardeche a Troia, vente comigo bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, que sea noite e día. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Miña comadre Polonia, non vi muller como ela, os osos gallos o home, a carne come a ela. O lindo, o miña xoia, imos a Lugo e bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, rumboia da miña vida. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana. Vou-vos dar a despedida, colgada da gramañeira, o que non defenda a casa, vaia deixando a lareira. Anda Xuana, ardeche a Troia, vente comigo e bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, que sea noite e día. Que che vai pro cu, María Teresa, que che vai pro cu, yo levo pesa. Federico Antón, marcha mañana. Federico Antón, para La Habana.
cantando esta canción así de xeito informal nunha festa de merendas como daqui, como esta que celebrades aquí. Pois estábamos cantando normalmente e un vello ao lado e botou esta copla. E isto dá a idea da riqueza que ten o noso folclore. Mirad, sempre se nos dixo que este era un país de ignorantes, e vos recibistes esa herencia, nos contóusenos hasta a saciedade, non? Que a xente que falaba o gallego, a xente das aldeas, os labradores, pois eran brutos, ignorantes e ademais moi duros de cabeza, non? Eso é unha mentira, como sabedes que é unha mentira, pero nós descubrímoslo a por de falar coa xente, de recoller cancións, non? Entón, cando descubres que a xente atesoura verdadeiras xoias, pezas de música que se remontan ao ciclo carolixo, romances en cantidade, é dicir, entón é cando te cabreas, non? Isto, aparte de mentirme, mentestesme a mantenta, non? Vamos cantarnos unha canción que é un canto de Berce, como hai centos e centos de canto de Berce era aquilo co que as nosas nais, as irmás máis vellas, a veciña, a tía, a madriña, e raras veces un home, o padriño, o veciño, nos convencía para adormecer, non? Ten máis cousas por baixo, non? Quen canta un canto de Berce a un meniño sabe que o meniño non entende, e entonces canta o que lle dá a gana, e expresa o que lle dá a gana, canta sen penumbra, por lo tanto está cantando un para si mesmo. E ora, meu meniño, ora, quen che vai a dar a teta, se a mamai vai no muiño, e o papai na erva seca, e meniño e teu pai quen é? Teu pai vai na vila a buscar café, e a buscar café, e a buscar café. Teu pai vai na vila e ainda niño é. Esta é unha veciña, como veces é deliciosa, é música pura. Agora ímos cantar outra, que é tamén música pura, que se canta en todo o país, ou cantábase con diferentes músicas, e que ten a ver con unha muller que o seu home tiña unha profesión de andar por aí, é dicir, ou era canteiro, ou era cavaqueiro, é dicir, telleiro, ou era mariñeiro, e entón, pois, botaba temporadas longas fora da casa e a muller tiña un veciño que lle tornaba o medo da porta. E entón, neste caso, pois, o vento dá en proa, o barco de regresar a Porto, e entonces a muller, a única maneira que ten de avisar ao veciño que non insista, que saia da porta é briscar ao meniño e cantar. Desperta o neno e chorando o neno, pois canta o neno o que ten que sentir o de fora, non? Que non insista, que non é día. Chámase Berce de Adúlteras. Quen é ese que peta a ventana? Está che o pai do que chora na cama e run run. Quen é ese que anda no fuxijo? Meu maridinho deitado comigo e run run. E esta noite non, queridinho, que che está na cama o pai do meniño e run run, meniño, Demo do pata, chiva para arriba, deu todo o vento en proa e a casa volveu a rumbo. E esta noite non, que che está na cama o pai do concó. E rum rum, meniño, Se non o entendiches, entendelo agora que che está comigo, e o pai do que chora é esta noite non, queridinho, que che está na cama o pai do meniño e rum rum,
salgo, sáleme ao camiño que eu de mañá cedo lle tiro o buiño e rum rum. E esta noite non que che está na cama o pai do Congo e rum rum meniño e rum rum meniño Agora que se explica aí o Raúl, gaiteiro maior do reino. Que vas? Pois... Bueno, para bailar. Se tedes contra quen xa sabedes. Gostamos o baile. Bueno, se cada do que... Non vai. E mentre non marchemos as vellas de aquí non se mueven, tío. Do que se leva falado, se cadra un dos elementos que salvou un poquinho a cara é precisamente a gaita, porque, entre outras cousas, no tempo do Ressurgimento, no século XIX, se elixiu como elemento identificativo a gaita, e iso, no mundo literario e no mundo real, trascendeu hasta hoxe. Se cadra hoxe o problema é que se transirarse ao tema, se cambia o que é a figura estética da gaita polo sentido real, o sentido musical que ten. Nos sempre tratamos de tocar música da terra, cos pés na terra, non nas nubes, como se está moendo moito nestes últimos tempos. Podemos unha jota para bailar, vedes, unha jota moi bailable, das partes da cruz. Das partes. De Montró. Se alguén se anima a bailar, se ten un sitio,
Votar. Tedes frío? A bailar ao cerrado, veña. Collendo uns parellos por aí.